E o caboleirinho, o caboleiro de trigo. Se o teu amo é honrado, ha de pagalo cuartillo. Noemi, Irene e Lucía están presentando na librería Nobel Océanos, Travesía, Polo. Polo mar das Antelas. Moi ben. Sabes onde está? Sí. Sí, onde está? Onde está? Contame. Pues está na Limia. Sí. E nos vimos de aí, de Vilar de Santos, que temos unha taberna en Vilar de Santos que se chama Arca da Noe. Levamos ali desde 2014 e na época da pandemia, en 2020, decidimos facer este libro CD Ah, porque pensamos que podería desaparecer aquel proxecto con a cantidad de tempo que levábamos confinadas. Entón fixemos un libro de CD con máis de 50 músicos, principalmente galegos, pero non só, tamén do resto do Estado español e tamén portugueses. moi ben. E un pouco así. Irene, contame ti. Eu son a escritora do libro, pois trata dunha viaxe imaginaria que como se a lagoa de Antela ainda existise, e entón está a barca que é a Arca da Noe e está transitando por ali, pola lagoa, e vai recollendo momentos históricos e lendarios da lagoa de Antela, até que atraca a arca. Moi ben. E ti, Irene? Bueno, pois esta é unha obra multidisciplinar e eu me encarguei da parte dos vídeos, porque todas estas historias e estas músicas están ilustradas por medio de uns videoclips. Bueno, fomos recorrendo diferentes partes da Limia, coas músicas que participaron e gravamos pois, un vídeo en 2 ou 3 localizacións diferentes, de lugares así moi bonitos. Que bonito, que bueno, que bonito, non? E As ao final hai ilustracións, que 19 vídeos feitos e bueno, quen compre o libro pois pode acceder a todo este contenido. Bueno, eu sei que o pasastes de maravilla. Sí, foi unha experiencia moi linda, verdad que sí. Notase ademais moitísima conexión nos vosos traballos, coordinastes vos de maravilla, non? Sí. A redacción foi espectacular, mellor non pudo ser. Levo 10 anos o proxecto, 2 anos o proxecto, claro, empezamos en decembro de 2020 Sí. e acabamos en maio de 2023. Claro, tempo, 3 anos. tempo para, a verdade, para ter moito que decirse, non? Claro, Bueno, algo máis que me tedes que engadir? pois que te quedes a presentación. Pois así o facerei. E que veñan comprar o libro a libraría Nobel. Moi ben, Bueno, moi e ben. agradecer, por suposto, que nos deixaran este espazo para presentar o libro e Moi- para vendelo, claro. Moi ben. Moitísimas grazas, chicas. Arca, you know it. Arca,